I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Alemaña. Lambóns de viaxe. Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños? Benvidos a unha nova temporada de Lambóns de Viaxe, na que estreamos camiseta. Temos camisola de Lambóns de Viaxe, que patrocinou claramente o meu peto, porque non había cartos, pero apetecíame esta temporada. Dixeronme, que vamos facer de novo esta temporada? Dixen, como non hai nada que facer, polo menos podemos mercar cousas. E comprei unha camisetiña que pon Lambóns de Viaxe, porque estades vendo unha galega.gal, pois mira, é ben chula. Non está venda para ninguén máis, porque fixen eu para min, así que diste, é narcisista? Pois totalmente, pero total, ao final, tamén é o programa das viaxes. Unha temporada máis de Lambóns de Viaxe, quinta, capítulo 128. Nesta ocasión imos baixar a Alemaña con Pilar Rodríguez, compañera da Televisión de Galicia. Que tal, Pilar? Que tal? Moi ben. Todo ben? Todo ben, moi contenta de estar aquí contigo e me gusta moito a túa camisola. Veña, pois para toda a xente que sexa platinum, é dicir, se ves unhas 30 veces esta temporada, hai que superar a Nadia, regaloche unha, vale? Vale, veña. Pero é posible que se regale unha antes de rematar destas camisolas. Pilar vai nos contar unha viaxe moi especial a Alemaña, porque foi cos seus fillos, que así como escoitades pode parecer que é moi bonito, porque os nenos, a infancia, pero que idade teñen os teus fillos? Os meus fillos teñen o maior 20 anos e os dous pequenos, que son mellizos, teñen 16. Por lo tanto, a miña viaxe é con adolescentes. Viaxe entre hormonas, atrapado entre as hormonas en Alemaña, é un pouquiño o resumo que imos ter neste capítulo. Con todo cariño, Sí, no sei, para ti, que total eu non nos coñezo moito, pero a ver, seguro que ven o programa. Como se chaman? Chámase Román, Samuel e Adrián. Román, Samuel e Adrián. Para volos tres está dedicado, agora en serio, este programa que sucede en Alemaña, que está moi feito para os tres, entendo. E do que antes temos que saber algunha xeneralidade. Neste caso, unha temporada máis vainolos avanzar o meu querido amigo, sempre o meu carón, Dani Portela. Que tal, Dani, como estás? Moi boas, ben. Ben? Sí. Vale. Queres contar algo de Alemaña? Sí, a República Federal de Alemaña é o país máis grande da Unión Europea e ten o réxime de República Parlamentaria. A súa capital, Berlín, está formado por 17 estados federados, vamos. Son case 85 millóns de persoas e a capital, Berlín, ten case 4 millóns. O nome Alemaña ven dos romanos, que os coñecían como alemán e que ven a ser todos os homes ou todos os povos misturados, povos mestizos da zona. O en alemán chamase Deutschland. Intentarei pronunciar, a partir de aquí xa non me responsabilizo das pronuncias. Fixemos un par de programas na China, o sea que non te preocupes, sí, ninguén vai mirar a pronunciación neste caso. Crese que a mistura de razas ven de influencias de escandinavos que viñan do norte, de celtas da Galia, de tribus eslavas do oeste, entre outras, incluso de influencias de Irán. O Sacro Imperio Romano durou 8 séculos, durante os cales naceu, por exemplo, o luteranismo. O primeiro imperio alemán se formou posteriormente e é o coñecido como Reich. A República de Weimar logo levou a Primeira Guerra Mundial e as consecuencias desta facilitaron a Segunda Guerra Mundial e o ascenso e caída dos nazismo. Foi un país dividido en dous durante 40 anos ata a caída do muro e a súa reunificación. É o país con maior inmigración despois de Estados Unidos. É a cuarta potencia económica mundial. Logo, agora vou soltar unha serie de curiosidades que me chamaron a atención, como por exemplo que ten a rúa máis estreita do mundo con 31 centímetros de ancho. Guau, 31 centímetros de ancho. Logo, teñen máis de 3.000 clases distintas de pan. Son os que máis reciclan do mundo, pero son os que máis contaminan en CO2 de Europa. Ten sentido. Básicamente reciclan o 65% dos residuos domésticos que fan. Logo, teñen a igrexa de Ulm, que é a máis alta do mundo, con 161 metros. E segundo a estatista, isto busqueino, non te leva directamente á fonte, pero unha fonte que se supón que de fiar, beben máis cerveza os checos, os polacos, os austríacos, os irlandeses, os lituanos e os españois.
Máis que eles? Máis que eles. Eso é imposible. Eu só creo que os ingleses e irlandeses, vamos. Ben, Eso é imposible. dado que este programa falará bastante do mundo do motor, pois pilotos alemáns famosos foron Michael Schumacher, Nico Schumacher tamén, que é o seu fillo, Ralf Schumacher, o seu irmán, Sebastian Vettel, Nico Rosberg, Sebastian Belov, Wolfgang Boustrips e Nick Heifel e Timo Glock. Todos estos pasaron pola Fórmula 1. E logo, inventos alemáns, pero centrados no mundo do transporte. Inventaron a bicicleta, que foi o barón Carl von Dray. Logo inventaron o primeiro barco eléctrico en 1839. E logo viu o motor de combustión interna e o primeiro automóvil de 4 rodas, que é de Gottlieb Daimler, coñecida marca de coches de luxo. E logo o primeiro coche foi en 1885 Carl Benz, o de Mercedes-Benz. Logo fixeron o primeiro camión e logo inventos que viñeron despois a consecuencia desto, como o primeiro taxímetro, a primeira gasolineira, a primeira liña aérea, o primeiro diésel, o primeiro avión a reacción. Inventaron o airbag e tamén o control de estabilidade, entre outros Moitísimas cousas. claro. Bueno, pois para resumir, era un pouco complicado, para resumir todo o que queríamos aquí de Alemaña. Está ben tirado o enfoque. Graciñas, Dani. Como dicimos, este é o programa 128, primeiro da quinta temporada de Lambóns de Viaxe. Hoxe imos ir a Alemaña con Pilar Rodríguez e os seus 3 fillos de 20 e 16 anos. Así que vai ser unha viaxe ben divertida. Isto é Lambóns de Viaxe, comezamos. Lambóns de Viaxe na Radio Galega en agalegaudio.gal. Que musiquiña tranqui poñemos hoxe para empezar E a oriña. Sí, o programa número 128 de Lambóns de Viaxe, primeiro da quinta temporada, no que temos a Pilar Rodríguez, compañeira da Televisión de Galicia, que marchou ata Alemaña este verán nunha viaxe familiar con Román, co seu home e os seus 3 fillos, Samuel, Román e Adrián, 20, 16 e 16 anos. O mellor da vida. De que da túa ou dela? Vamos contar, facíamos unha reflexión antes, que seguramente para unir a esta familia, desexando toda a sorte do mundo e que esteades xuntos moitísimo tempo, é certo que unha viaxe das que en moitas ocasións dis, ostras, igual é a última que facemos todos xuntos en un tempiño, hasta que empecen agora as cousas da adultez entre os cativos, non? Exactamente, ademais facía moito tempo por circunstancias que non viaxábamos xuntos, entón foi bastante complicado atopar un destiño que nos puidera gustar a todos, porque se queres ir á praia, mal, se queres museos, mal, se queres ver catedrais, mal, é dicir, un momento na vida deles na que, bueno, pois teñen os gustos moi marcados e os 3 coinciden en que lles gusta moito o mundo do motor. Ostras, claro. Os 3 xogan a PlayStation, o Gran Turismo e todos estes xogos de coches, e entón eles mesmos suxeriron... Pero teñen volante? Teñen. Sí, e o asento tamén. Teñen volante, asento, e coñecen Carlos, coñecen o No, circuito de... A mí pásame igual, o sabe, circuito Dani? de Nürburgring como a palma da súa man. Dicir eso. Sí. É que ese foi o punto de partida. Onde imos, mamá? A Nürburgring. A Nürburgring. Eu cheguei a miralo, cheguei a buscar na páxina web, en foros, en blogs e tal. E claro, incluso cheguei a valorar si regalarlle o maior, que xa conduce,
pois veña unha volta por ali, non? Pero ali está cheo, a xente vai moi a tope. Claro, nese claro, circuito, e cando digo que custa, si por exemplo por culpa túa teñen que cortar a pista, que son creo que 1.500 euros cada hora, ou se vas contra unha valla ou calquera cousa, dixen, mira, no, cando sexas maior, aforra e Sí, baste. Nürburgring, que saiu xa neste desorden habitual que temos, é un percorrido, un circuito super famoso, moi longo, non sei se ten 12 km, unha cousa así, ou 20, non? ten máis, ten máis. 14 pode ser. Non, eu creo que ten... É moi longo, ten, bueno, ou igual moi longo, 20, sí. Atacamos mirámoslo aí. agora. Que con unhas trazadas e uns cambios de asfalto moi complicados, e que ao final é un destino que é casi unha meca dos que lle gustan a conducción, e podes meterte nese percorrido. Que pasa? Que a nada que miredes en YouTube, se podedes Sí. se estades mirando agora en agalega.gal este programa, podedes paralo, ir un momentiño a ver YouTube, se volvedes enseguida non quedades aí mirando coches de Nürburgring. E ides ver a cantidade de incidentes ou accidentes que hai a veces, porque a xente o que se mete o co seu coche, cos seus seguros, a darlle zapatilla ao Exactamente, ao e coche. os seguros non cubren, ademais, Claro. ni con seguro do coche, ni sequera do alugueiro moitas veces. Claro. Entón, hai que aforrar se queres vivir a experiencia Nürburgring, esa é a miña E opinión. a veces, en moitas ocasións nese circuito, bueno, supoño que sabedes, isto contou porque hubo unha época que me dediquei ao xornalismo de motor e entón estaba completamente todo tamén co percorrido de Nürburgring, co circuito de Nürburgring, e é certo que aí se mesturan moita xente que vai medio de novata porque xogou a Play, e hai xente que realmente ten cochazos e que o que quere é exprimilos ben. Sí. Entón, a mestura, realmente hai tráfico a veces nese circuito, non? E está nada máis nunha zona moi remota de Alemania, porque eu busquei incluso como chegar ali, o aeroporto máis cercano creo que estaba a 80 km, o de Bonn, e logo outros, está moi cerca de Bélxica, no sur oeste de Alemania. Sí. Entón, e creo que é unha vila moi pequena, ademais, bueno, non resultaba especialmente atractivo como a viaxe familiar, non? Entón a alternativa foi buscar onde hai museos de coches. Mira que ben. Vale? Entón, bueno, cumpríamos os dos pais, museos, e dos nenos, coches. sí, bueno, Fantástico. ao final os pais non foron a todos os que foron eles porque xa acabamos un pouco saturados. Ai, como cando os nenos, ¿no? Máis cadros, Sí, máis sí. estatuas, de verdade. Máis igrexas. Sí, pero algún deles paga a pena, despois xa falaremos diso, pero, bueno, non están tan mal. Vale, para sair de dúbidas, en Nürburgring ten como dous circuitos, non? Un é o que ten o dos Gran Premios, que son 5 kilómetros, 148 Sí, o metros. cortiño. E logo o longo son 20 con 20 algo, sí, 20. 800. Sí. Sí. E, bueno, pois é un destino super de xente moi fan para o motor. En este caso, o enganche un poquinho en Costes Fillos foi, bueno, un país no que o motor ten unha cultura, unha tradición, unha Sí. esencia, un alma especial, Sí. levados ali e que visen as distintas marcas encima que son moi apetecibles. E ademais en Alemania hai cochazos realmente polas rúas, que era unha cousa que eu tampouco sabía nin esperaba. A cantidade de deportivos, de coches de alta gama que hai nas cidades é espectacular. Unha cousa que non Espectacular. comentamos que ao mellor anima un pouco a que haxa tamén este tipo de coches é que en xeral en Alemania as restriccións na autopista para ir con velocidades creo que non... En algunhas Nas autobahn, e en chamanse autobahn, E en sí. certas circunstancias poden non ter límite de velocidade. Sí, non o teñen. Podes ir a 200 por hora, perfectamente. Claro, Pero saben comportarse Claro, saben nesas comportarse, pero circunstancias. pasa un pouco como en Galicia cando veñen os... Xa empezo a levar mano coa xente, vale? Como en Galicia cando veñen os fodechinchos, no verán, que ti coñeces perfectamente a autovía, a autoestrada, e de golpe a xente non sabe conducir por aí, porque vai moito máis lenta, Que chove un pouco. ou o que sexa. Claro. E ali os turistas nos comportamos en Alemania, sabes, hai algunha vez que vas conducindo e que sin darte conta tes un tipo facendo luces que non sabías nin que estaba detrás, e que se plantou detrás da parte traseira do teu coche en un segundiño, non? Sí, exactamente. Vos non conducistedes moito, non? Non conducimos nada, non Vale, fixemos outra das a características viaxe, deste viaxe, ¿no? Exactamente, 100% en transporte público. Guau. Nos descubrimos que Alemania ten un bono desde o ano 2023 que se chama o Deutschland Ticket, que por 49 euros o mes podes subir en calquera transporte público, tanto das cidades, é dicir, metro, autobús, tranvía, como entre cidades, entre vilas, en todas as cidades, en todas as rexións, subir e baixar as veces que ti queiras. A única excepción son os trens de alta velocidade, creo que algunhas compañías privadas de autobús. Entón, por 49 euros, nos estivemos 10 días, pero, bueno, compensounos totalmente, porque estivemos en 4 cidades diferentes, collemos metros, collemos buses, collemos trens de cercanías, tranvías, xa vos digo, de todo,
e así. Unha pregunta, estás dicindo entón que fixeses unha viaxe en familia, 5 persoas, só en transporte público, utilizando este Deutschland Ticket, Sí. que agora imos volver a repetir como se fai, como é. Entendo que como funciona? Funciona ben o transporte público ali ou non? Sí, para nós sí. Para eles son moi críticos, por exemplo, cun retraso de 5 minutos. É que non ia xusto por iso, sino que cando foi esta Eurocopa en Alemania, Sí que a houbo última, bastantes... houbo casi moitos medios de comunicación que foron moi críticos coa puntualidade dos trens, con que non funcionaba ben, con se non funcionaba o aire acondicionado. Nos non atopamos nada diso. Así que houve algúns retrasos, pero que para nós, é dicir, para o que podemos estar afeitos aquí, non eran para tanto. O que si había eran moitas obras que eu non sei se coincidiron na Euro, non o sei. As estacións centrais, por exemplo, tanto de Berlín como de Múnich, estaban en obras e iso sí que complicaba bastante as cousas. Incluso, por exemplo, daban avisos por megafonía que os daban só en alemán. Se ti non sabes alemán non te enterabas de que cambiou a vía ou cambiou tal tren, hai que, bueno, facer un transbordo noutro sitio, non? Pequenas cousas diso, pero en xeral ti date conta que, por exemplo, nos un dos traxetos que tivemos que facer foi Múnich-Berlín nun día, para o cal collemos como 6 trens, me parece. Wow. Fixemos unha parada en Nuremberg porque un dos meus fillos, aparte dos coches, tamén lles gusta moito a historia, e Alemania é un país que ten, bueno, a Segunda Guerra Mundial, ten moitas cousas que ver. Algo fixeron, sí. El quería ver a explanada Zeppelin, que é unha explanada na que os nazis facían os desfiles, saen moitos vídeos, calquera que busque isto en YouTube, non? Entón, fixemos unha parada en Nuremberg, chegamos a Nuremberg ás 11 da mañá e tiñamos que coller o seguinte tren ás 2 da tarde, sin coñecer nada de Nuremberg. E chegamos primeiro ao castelo onde se fixeron os xuizos de Nuremberg contra os nazis e despois a esplanada, collemos un autobús, un tranvía, un metro sin coñecer nada e perfectamente, é dicir, chegamos a todas partes. Teñen tamén tanto Google Maps como outras aplicacións que existen de transporte en Alemania funcionan moi ben, tipo, os quero ir de aquí a aquí, bueno, pois colles tal tranvía en tal andén, a tal hora, xa che describe todo o vas ter que destino. esperar 5 minutos. 5 minutos, colles tal enlace, a min eso pareceume alucinante. Como máis bus aquí en Santiago. Más ou menos parecido, sí. E a outra pregunta, que estamos falando do Deutschland Ticket, simplemente porque este programa sexa algo de utilidade, despois xa todo carallada, xa sabedes, pero polo menos para que xa algo importante. Se ides a Alemania, ten moito sentido isto que está comentando Pilar, de poder sacar o Deutschland Ticket, porque ainda que vayas unha semana ou 10 días, simplemente os 40 e pico pavos que che costa o ticket permite subir prácticamente en todo o transporte público de Alemania. Pregunta, para os que, cando estamos fora, collemos un tren e non falan demasiado en inglés, senón que falan no seu idioma nativo. A primeira vez que subes ao tren é complicado, porque nun sitios hai que validar, noutros sitios hai que pasar un QR, noutros sitios hai que ir ao despacho de billetes para sacar un ticket. En este é intuitivo. En este caso, en Alemania non hai que validar en ningún sitio, tampouco hai tornos de acceso ao metro, a estas estacións de tren. Entón, ti simplemente levas o Deutschland Ticket, é un QR que levas no móvil, e se ven un revisor e cho pide, te xo que amosar. Nada máis que iso, é dicir, ti subes e baixas do transporte ás veces que ti queiras. O Deutschland Ticket, eso sí, ten varias particularidades. Unha, é un bono que se renova mensualmente, é dicir, ti tes que buscar, eso sí que me costou bastante, non está moi ben explicado na páxina web do goberno alemán. Tes que buscar unha compañía de transportes de calquera cidade e buscar un apartado no que te vendan o Deutschland Ticket. Das os teus datos bancarios ou tarxeta e renovase automáticamente, salvo que ti indiques nun prazo determinado que ten que non o queres renovar. Eso foi unha alarma que me puxen eu a volver. Claro, que senón é a mítica domiciliación fantástica que esqueces. E a outra que che ia preguntar é, en moitas ocasións, en canto hai un servizo deste estilo, como entradas, tickets que son de servizo público, do que dependen de administracións, enseguida por posicionamento na web hai un montón de empresas que son capaces de posicionar o seu produto antes que o oficial. Entón, recompran, imaginade, por exemplo, lembro agora, entradas cando sacas a esta dos Estados Unidos, prácticamente en moitas ocasións as dúas primeiras que che aparecen son axencias que che axudan a tramitar a esta, o papel que necesitas para entrar nos Estados Unidos, e que che sai moito máis caro que xo faz directamente ti. Neste caso pasa algo parecido co Deutschland Ticket. Sí, de feito incluso atopei algún sitio no que poñía oferta 39 euros
Eu decía, ui, cuidado, aquí sabe Dios, Claro. que os meus datos ou... Bueno, eu estou bastante afeita a andar con moito ollo polas redes, entón vamos, non piquei, nin sequera entrei, pero sí, efectivamente, hai bastantes axencias que O sea se que ofrecen. tes que ir á páxina do goberno. Sí, a páxina do goberno e despois hai unha lista de empresas que están autorizadas a vender ese Deusland Sí. Ticket. Entón, bueno, vas clicando, E todas calquera teñen desas o seu ten o precio enlace. real. Sí. Pero primeiro é páxina do goberno de... Sí, hai unha páxina que é deuslandticket.de ou algo así, que logo ten a versión en inglés que podes Vale. ver, e ali xa sigues o procedimento. Vale, máis cousas que che sorprenderon de Alemanha. Contabas no principio que a seguridade. A seguridade, sí, notase Ou a en sensación que, de seguridade. A sensación de que a nos chamounos moito a atención e os meus fillos facían moitas bromas con iso, que ti vías a xente co bolso aberto, co móvil á vista. Chegamos a ver incluso nunha cesta dunha bicicleta en Múnich, creo que foi, había unha bolsa de plástico con 2 billetes de 20 euros. Que guai. Á vista. E ali estaban, e nos víamos aquilo e dicíamos, ostra, isto en Milladoiro non dura, vamos, ni... Era un pouco... Levan a bici, Sí. os billetes e... Vamos, é que era moitos detalles dese tipo que te daba a sensación, se a xente está tan despreocupada, supoñemos Claro. que será porque, bueno, pues porque isto non pasa, que seguramente sí que pasa, pero non teñamos esa sensación. Vale, ademais de eso, chamou un pouco a atención, coincido contigo, en que asumimos que os alemáns falan xenial inglés e que ti con inglés viaxes a Alemania e que te vas a entender xenial, e igual as expectativas témolas un pouco altas demais, non? Efectivamente, sí. Acaba falan inglés, pois vas ao museo e vas a sacar as entradas, pero pouco máis, é dicir, nos restaurantes, nos bares, ou tamén foi a miña percepción neses 10 días. Tiven que falar por señas para pedir comida en máis dun sitio. Wow. Porque, bueno, aparte eu non nin papa de alemán e os números son moi raros, son moi difíciles, eu non fun capaz de aprendelos, pero teña que decir cos dedos 2 ou 3 ou 5, porque non sabían inglés, non sabían demasiado inglés. Sí, ou senón ou son demasiado tímidos porque creen que non o falan ben, ou son o suficientemente mal educados para pasar dos turistas, pero que o certo é que non fan moito esforzo en moitas ocasións pero por nin entender. sequera eu recordo un sitio, unha estación de tren en Nuremberg precisamente, que en atención ao cliente eu teña que preguntarlle se me valía o Deusland Ticket para un tramo que quería facer, Sí. porque fixen unha viaxe que un tramo cubría o Deusland Ticket e outro tramo non, Sí. porque era internacional. Bueno, o caso é que non nos sabía nin ela, por certo, porque atopei no en Google e tiven yo que amosar en alemán con a traducción de Google Translate. Pero a muller da estación de tren de Nuremberg de información non sabía inglés, Claro. non sabía. A mí me dixo Que sí que o asumes, que deberías saber. E Sí. vos podedes pensar, claro, Pilar dio porque só estivo nun sitio. Non vou encontrar un exemplo en España, vale? Porque senón xa empezou a levar mal coa xente, non? Claro. Pues xa sabedes todos, os que escoitades habitualmente que cidade diría. Pero que empeza por M. Pero é o certo que Pilar ten coñecemento de Stuttgart, de Múnich, de Nuremberg, de Berlín, de varias cidades que son importantes. En esas sí que se repetía un pouco este patrón, Sí, non? A sí que mellor se algo repetía. menos en Berlín, pero... Efectivamente, en Berlín algo menos, pero precisamente en Berlín tiven que pedir comida por señas, pero bueno, era nunha carnicería que facían comida para levar, era feito por eles, un sitio moi alemán que nos recomendara unha persoa. Son sitios nos que ti colles a comida e saes fora a comer nunhas mesas. Bueno, é que nin papa. Claro, en Nin papa. alemán, ¿no? Que non Está había todo en outra alemán, cousa. ti sacas a foto o menú co móvil, le das a Google Translate, tradúceche todo, non? Entón ti xa sabes máis ou menos o que vas a pedir, pero despois teño que pedir en alemán. Entón, como leo isto? Eu que sei. Teño que dicir dunhas formas que... E nada. Sí, un pouco Sí. raras. Antes dicía Dani que en Alemania non é dos sitios, non se ve tanta cervexa según a súa a estatística que mirou el Da Universidade de Misco. de Canfor, sí. Que non se ve tanta cervexa como en No, récord en Inglaterra, en Chequia, noutros sitios, pero sí que teñen fama, sona de beber moita cervexa. Ten sentido polas festas que teñen, como a As Oktoberfest, variedades. polas variedades,
pero tamén tería sentido porque casi que é máis barata que a auga. E de feito é máis barata que a Ah, é auga. máis barata que a auga agora. Nos Eu flipo. restaurantes, Que sí. Nos supermercados non, pero nos restaurantes é Vos moito imaginades que máis aquí na barata Rúa que a do auga. Franco digas un auga e que sexa máis caro que unha caña. Era- Eso sería o meu paraíso. Tería sí. todas as excusas para... Sí. E ali pasa eso, entón. Mira, pois unha botella de 750 mililitros ou centilitros, bueno, de 750 nun restaurante costaba 6 euros ou 6,50. Era unha barbaridade. Como se fose un E after. unha cervexa valía... Unha cervexa, pois, o mellor, como 3-4 euros, dependendo. Eu non Está tomo super cervexa. Mundial, a diferencia. Eu non vía tampouco os precios porque non bebo cerveza, pero era o máis caro, era máis caro que unha cervexa ou que unha Coca-Cola, que calquera refresco. Entón, nos acabamos pedindo unha botella por 5, así pequeniña tal, e despois bebíamos da que levas na mochila. Un luxo, Claro. auga. Sí, claro. A gotiñas, Sí. como en Mad Max. Sí. Estábamos en Mad Max A pingas. chupando botiñas. Sí, en moitos sitios tampouco te preguntan que vas beber cando pides a comida. Por lo menos a nos cadrou. Eu pensaba, claro, saben que é carísimo, que non nos pedir nada. Pero sí, non nos pedían, era comida, Sí. chao. Sí, quedabas así. Porque non pasa como en outros sitios nos que podes pedir auga do grifo. Podes pedir auga do grifo, pero Vale. imagínate dicir tap water ali, eu xa non me atrevía, claro. non Sí, decía nada. estaría O complicado. mellor económicamente compensa o proceso de saber como se di. Sí, tamén. E o último, en Alemania tamén hai un lote de igrexas, hai un lote de templos religiosos que onde aquí o mellor acendemos veliñas, estas historias, Sí. ali, que é o que fan? Ali teñen uns paneis, como unhas corcheiras, nas que despois diante hai unha mesa que ten unhas folliñas de papel recortadas e bolígrafos e ti escribes desexos ou o que ti queiras escribir. Entón ali ves moitos idiomas do mundo, a verdad que está moi bonito, pois a xente pedindo pois por distintas cuestións e incluso a xente que fai debuxos. Os meus fillos puxeron algo tamén nunha delas que eu non quixen ver. Podes Pero- facer un ecceomo en pintura, se Podes queres, facer o que queiras, sí. Que guai. Ti escribes ali, polo na corcheira e ali estaba. Bueno, tamén foi unha cousa curiosa. Pero a Tamén, xente é respetuosa, porque si deixas pintar ou poñer o que queiras nunha igrexa... eu non vi nada escandaloso. Vale, no, porque- nada, no. Préstase. Sí, Sí, bueno. tamén pode ser que haxa xente que o retira, pero bueno, eu creo que son bastante civilizados, polo menos o que eu vi. Estamos facendo a primeira viaxe da quinta temporada de Lambóns de Viaxe con Pilar Rodríguez, compañeira da Televisión de Galicia, que viaxou ata Alemaña en transporte público durante todo o tempo que estivo en Alemaña, co seu home e cos seus 3 fillos de 20 e 16 anos. Estivo ali cantos días? 10 días. 10 días por Alemania, por 4 ou 5 cidades distintas, cun motivo principal que era o fío conductor, que era ver museos de coches, porque é unha cousa que lle gusta moito os seus cativos, bueno, xa non tan cativos, adolescentes e adultos, e gustaríame saber punto de inicio e remate, desde Mira. onde voastes? Voamos dende Porto, Sí? e casualmente en Skyscanner ti podes poñer o aeroporto de orixe Sí. e o país de destiño e ponche unha serie de aeroportos e os prezos a eses aeroportos. O sitio máis barato era Stuttgart, onde casualmente hai 2 museos de coches, o de Mercedes potentes, e o claro. de Porsche. Sí. Entón, dixen, pa min. Entón, fixemos Porto Stuttgart en avión. Despois nos movemos Stuttgart, Múnich, Nuremberg, Berlín e volvemos dende Berlín a Porto. Ah, moi guai, moi guai. E sendo 5, como decidistes aloxarvos? En Airbnb, en hotéis? Eu busco habitualmente en Booking Sí? e en Stuttgart estivemos nun hotel que atopei un prezo, a verdad, boísimo, con desayuno incluído. E despois en Múnich e Berlín estivemos en apartamento. Para unha familia ten que ser apartamento porque Están un poquinho caros agora. sí, En sí, xeral, sí. as principais cidades de Europa, en todos os sitios despois da pandemia, mínimo duplicouse, triplicouse os prezos, sí, non? está moi caro, Triplicáronse. en un apartamento almorzas e ceas. Claro. Entón, bueno, leva Que moito tamén, mellor. que tamén cando vas 5 sobre todo se non aportan os 5. E 5 con fame, ademais, porque Claro. ti date conta que está nunha época. Home, con tanta hormona está o metabolismo. Claro. Sí, cando me dis que botas de menos de dos 20 anos? O metabolismo. Exactamente. Non outra cosa, o Queimar metabolismo. todo o que meto. Comer donuts, Exactamente. a saco. Sí. Bueno, pois, como dicimos, estamos falando dunha viaxe de 10 días por Alemaña, por varias das cidades principais, con Pilar Rodríguez, compañera da Televisión de Galicia. Agora que levamos xa un anaquiño falando das curiosidades, falando de como é a xente, falando do sinxelo ou non que é viaxar polo país,
Imos adentrarnos en nada nos puntos importantes que ten cada cidade. Pero antes, por primeira vez nesta quinta temporada de Lambóns de Viaxe, vamos ver se Dani Portela trae cousas novas na súa mochila, coas súas trebelladas. En Lambóns de Viaxe, trebelladas na mochila. Que ben soa os indicativos de Isidro Cea, verdad? Tío, Como si da arrepíos, de golpe pasásemos a ser un programa serio. Non Esto. so Constantino Romero. Sí, tío. Sí. Pero ese como con estes indicativos parece como que está Isidro aí en control central escollando dicindo: "Poñedes vos serios, vou vos mallar como teñades tanta carallada." Non? Agarraivos. Eu no próximo día que vaya ao supermercado a ligar vou poñer a voz de Isidro Cea. A ver se alguén Collece Isidro Cea. Sí. Vou poñer unha piña para arriba ou para baixo, come, para baixo. Eu vou dicir, son Isidro Cea. E vai a quitar todo. Bueno, estou quitando o tempo da tua sección. Veña, aos coas trebelladas. Un saúdo para Isidro, que o queremos un montón. Vou falar dunha cousa que se chama cadence. Cadencia, a traducción en inglés, e unha página web que se chama Keep Your Cadence. O sea, mantén a túa cadencia. Isto, aínda que non o pareza, son uns botiños para meter productos como poden ser cremas, pílulas, champús, productos que están moi ben pensados principalmente para viaxes. Ajá. Entón, estos botes son uns botes pequerrechiños de boca grande para facilitar o enchido e que teñen forma hexagonal e son magnéticos. É dicir, van como conectándose entre sí e forman como unha especie de panal. Entón os botes non van ciscados ao longo da maleta ou do neceser, sino que se van acoplando tanto en vertical como en horizontal, porque son apilables. Hai tres clases de botes, son o de 20 ml, o de 40 e o de 80. Pero se ti xuntas un de 20 e un de 40, teñen a mesma altura que un de 80. É como unha matriusca destas, pero en boteciño. Non son apilables, non se meten un dentro do outro, sino que van conectándose tanto en vertical como en horizontal e queda moi compacta a cousa e está moi ben pensada. Porque, por exemplo, claro, os botes son moi bonitos, unhas cores moi chulas, todo cos bordes moi redondeados, está moi traballado todo, e eso, cores pastel e así. Pero claro, un problema pode ser a identificación. Entón, o servizo te permite coller na parte de arriba da tapa ten unha parte magnética tamén que ten unha chapiña que ti solicitas cando compras o kit, que dis, vale, quero que sexa unha de crema para o pelo, outra que teña un corazonciño porque é para as pastillas do corazón, outra que permíteche organizalo. Sí, hai un punto de estrés que tes que saber que queres meter neses botes cando o pides, entón, se queres as chapiñas. Non, as chapiñas son intercambiables. O sea, ven a chapa por un lado e o bote por outro. Sí, entón, ten un que... imán e ti colocas pero, tío, a chapa no bote. O que pon na chapiña, que o que te indica, o que tes ali, Sí. eso tes que escollelo ao principio xa. Sí, tamén hai nas que non teñen nada e tes que buscarte a vida para colocar Pois o que eu co queiras. obsesivo do control que son tería un problema só para pedir eso, tío. Bueno. A decir, e agora que lle poño isto? Bueno. Que se lle poño tal... E logo vouche decir outro problema que ten isto tamén. Sí, e eu tamén. O ibuprofeno, que lle poño? Isto o paracetamol, todo, o mioprazol, todo. Dalle. A web é moi chula cando que fas Sí. o pedido e vai che guiando para facer o lote a túa medida con todo Sí. detalle, ¿no? Os eslogan, estou che interrompindo como sempre, pero que está interesante. Os eslogan que os mensaxes principais que pon son carry any routine everywhere. Yes. Leva calquera rutina túa onde queiras, non? E o seguinte é Next Generation Travel Containers, Sí. non? Son travel containers, Os contedorciños neste caso Contedorciños de viaxe, sí. da seguinte xeración, non? Efectivamente. A verdade é que está chulo, Vale, cousas a destacar. Están pensados para que o plástico sexa da mellor calidade, que non filtre nada, que non entre nada o produto químico que había antes, que non se misture, que non haxa ninguna transferencia. Pero hai un problema, que o bo deseño hai que pagalo. E os bons produtos hai que pagalos. Entón, un kit de 3 medianos e 3 pequenos son 120 euros. Me cago. Aínda que podes comprar cada elemento independientemente e combinar cores e tamaños ao teu gusto, que eso tamén hai xente que é moi experta en combinar as cores, Sí. da chapiña arriba co bote Para e que quede bonito cando sacas no control do aeroporto. Claro, hai xente que fai un todo o tempo. Pero cantos contedores ten ese de 125 euros? Son 6. 6? Sí. Mi cago.
Vale. Pero é que a etiqueta, cada etiqueta vale 7 euros. Bueno. Entón, claro, é un bo agasallo, creo, para alguén que viaxa moito. Ves forte nesta quinta temporada, no. Aforraches no verán. Non fuches de viaxe este ano, non? Sí, sí. Aquí E cerca, a Muros. Fuches a Muros. As dunas da Corrueda, fuches. A ver, é unha cousa que pode ser para toda a vida. Están pensados para eso. Mais vale que sexa para toda a vida. Vale. Non sei, son chulos, pero... E son moi bonitos e para mí, a mí parece un obxeto tanto práctico como obxeto de diseño reseñable, sobre todo polo ben pensado que está. A min o sistema de apilado e de compactado que se xunte todo pareceme moi cómodo e incluso podes deixar medio forma de curruncho para que se adapte nos laterais das maletas, por exemplo, tal. O sea, non é algo habitual, tampouco non preto. Está ben pensado. É caro como caro como o mundo, pero... Sí, esto no bazar habitual, no. Pero está moi ben. Lembramos o produto. Chámase, a marca é Cadence e a página web é keepyourcadence.com e ali podedes seleccionar e pasarvos un bo rato elixindo a combinación que máis vos gusta. E se comprades un pouquiño máis pobres, pero cun produto de diseño moi chulo para viaxar, pero sen dúbida máis pobres, porque costa o que unha noite en hotel. Así que, non? Depende do hotel. Bueno, ten razón. Graciñas, Dani, seguimos. Recupera os mellores momentos de Lambóns de viaxe en agalegaudio.gal. Segunda parte deste primeiro programa da quinta temporada de Lambóns de viaxe, na que o único que estreamos é a camisola que levo eu, se está vendo pola galega, Lambóns de viaxe, que está super chula, a verdade. Que ben quedo, verdad? Aparte saí, falta que entren a nosa tenda. É que sae para narcisismo puro saía. Con todos os logos detrás e o printer de Carlos García Verdugo diante, non pode haber máis narcisismo neste momento. Entra na Lambons Store e colle a túa camisola. Sí, paga coa tarxeta Lambóns de viaxe. Eleva puntos, eleva Breogans, eleva canxea en Breogans. Veña, vamos, estamos en Lambóns de viaxe, viaxando por Alemanha con Pilar Rodríguez, que pasou 10 días ali coa súa familia, co seu home e cos seus 3 fillos de 20 e 16 anos viaxando por Alemania, sobre todo para darlle un pequeno capricho aos nenos, que lles encantan os coches, ver a posibilidade de en cada cidade que foron, nas máis delas, algúns dos museos importantes do automóvil que teñen. Vamos agora nesta segunda parte do programa a mirar que é o que non te podes perder se fas unha viaxe con este enfoque, é dicir, con nenos adolescentes ou que acaban de empezar a votar, verdade? Que eso debería ser un nome que indica o estado de madurez, e tamén centrado nos coches un pouquiño. O primeiro punto de inicio de viaxe, como dicías, foi Stuttgart, simplemente porque era un sitio moi barato para viaxar, verdade? E ali, como é Stuttgart e que cousas lle dirías a xente que podería ver se vamos hasta ali? Nos de Stuttgart estivemos 2 días e medio prácticamente, polo tanto vimos poucas cousas. Por que? Porque había que ver o museo de Mercedes e o museo de Porsche, o cal xa leva moito tempo. O museo nos fixémolo mal, xa aviso, é dicir, o museo de Porsche na web parece como máis atractivo e como que te vai levar máis tempo. E non é así, é dicir, o que paga a pena dedicar tempo e pasar 4 ou 5 horas, aínda que non sexas un apaixoado dos coches, é o de Mercedes. E por que motivo? Porque con os museos suceden, sobre todo, se hai que categorizar así ao bruto, dúas cousas. Unha, que o contido é super interesante e non é imprescindible, ou que a maneira en que venden o contido é tan atractiva
que a veces eso cualifica un museo. Polas dúas Sí? cousas. É dicir, o contido é moi atractivo porque ali está o primeiro coche que se fabricou na historia, e o museo está organizado de tal maneira, está en plantas, non recordo se eran 4 ou 5 plantas, e vas recorrendo desde arriba ata abaixo. E cada planta recolle unha época que da chulo. historia diferente. Entón, non só ves coches de todo tipo, non só turismos, tamén ves ambulancias, ves coches de policía, ves os primeiros autobuses, ves coches tractores, os primeiros tractores, Claro. todo tipo de vehículos, e está moi ben contextualizado na súa época histórica. Hai paneis que explican, pois imagínate, nos anos 60 pois estaban tamén chegaron os Beatles e chegou o maio do 68, chegou non sei que, e está Hai todo moito contexto, moito non? contexto e Que moito guai. contido. Entón, para mí foi unha sorpresa moi agradable, e nos que fixemos, ese museo ten dúas opcións para visitalo, ou ben entrada de día completo ou ben entrada de tarde, que é máis barata. E a entrada de tarde empeza a visita ás 4:30 e remata ás 6, que é a hora de peche do museo. Ás 4:30 quere dicir que ás 4:29 non funciona o torno de entrada, que é unha cousa que nos pasou. Ostras. E a 30. Entón, nos viaxamos un xoves pola mañá, chegamos a mediodía a Stuttgart e dedicamos a tarde a ese museo de Mercedes, e acabamos visitando a correr prácticamente, Que porque pena. en hora e media realmente non dá moito tempo, aínda que aforres cartos eu penso que non, E que que ese foi foi, un erro. sabendo que entre o Museo da Porsche e o Museo de Mercedes, a ti chamoute máis atención Os meus fillos, o de Mercedes, que o que te chamou máis atención dese museo de Mercedes? Non diría unha cousa concreta, gustoume moito como estaba plantexado. Vale, pero algún modelo, algunha cousa que te referenciase a algunha historia concreta? En cada planta podería haber unha cousa. Claro. Na planta superior estaba o primeiro coche, que pois que é como moi extraño, como non ten prácticamente carrocería, non? Como un carro. É un Claro. carro Sí. con 3 rodas. Por Bueno. eso Daimler fixo de 4 rodas, pero Sí. o Mercedes era de Sí, 3. é moi chamativo, pero E iba despois canto, 20 por hora ou non, menos. Sí, eu creo que menos. Despois os coches, por exemplo, dos anos 30, dos anos 40 son bonitos. preciosos. Que bonitos. Moitos coches que podes ter referencia deles das películas, non? Que estes ali diante. Coches que bueno, había coches que, por exemplo, do mundial de fútbol que houve en Alemania, pois todos os autobuses dos equipos eran fabricados por Mercedes, e había uno que podía subir ali, entrar, nalgún deles podes entrar. O plantexamento do museo é moi interesante. Que chulo. Moi interesante, está moi ben. Dá para un día inteiro e comendo ali, Dá ter para un día, restaurante. sí, dá para un día inteiro, que ten guai. restaurante, sí. Entendo que o día seguinte entón fostes o da Porsche. O día da seguinte Porsche. fomos o da Porsche, que está enfrente da fábrica de Porsche, que é tamén moi curioso porque cuadrounos ver sair a un turno de xente que saían todos coas batas, cunhas batas que teñen como de cor gris, que son como as da fábrica de Citroën de Vigo. Entón, a diferencia que en lugar de Citroën pon Porsche, non? E que quedas como así. Bueno, o Museo da Porsche é como un concesionario xigante, en realidade. Ah, vale. Tes aí un montón de modelos, algúns máis antigos, outros menos, pero principalmente o que busca, eu penso que é chamar a atención, decir, buah, que cochazo tan bonito, non? E facer a foto co coche. Teñen algunha réplica na que podes subir para facer como que subiches o Porsche, Claro. non? Para que fagas a foto de que estou conducindo un Porsche. Pero o punto de vista eu diría que é moito máis comercial. Entón, bueno, pois os nenos sí que lles gustou moito porque consaben todos os modelos, que si o Panamera GR, que si non sei que si non sei canto, todas as siglas que hai que saber dos coches e os motores e todo iso. A min personalmente, bueno, é bonito, está ben, faz moitas fotos, pero non me parece que teña a historia que ten detrás Mercedes, desde logo. Bueno, Non ten tanto afán didáctico, digamos así. Non, e que son non. marcas en esencia un pouco distintas, E os non? mercados son Desde distintos. o que produce un, digo, en unidades, o que produce outro, o fin, é que decir, hai marcas de coches de luxo que o que busca é vender cazadoras e reloxos, Sí. ao final, porque non vende suficientes coches, e hai marcas como Mercedes, non, Sí.
que teñen o prestixio que teñen, pero que ao final o seu volumen de negocio principal é a venta de unidades, Sí. non? Pero está super interesante. Son dúas das marcas máis icónicas do mundo, cunha historia enorme, están as dúas en Stuttgart, así que é unha parada fantástica. Algo que ver máis en Stuttgart? Nos o que fixemos foi unha excursión a unha vila que había nas aforas, que nos apetecía ver un poquinho como era unha vila pequena alemana, non? Coas súas casas, cos traveseiros de madeira e tal. Deus a casualidade que era unha vila pola que pasaba o Camiño de Santiago. Cando chegamos ali e vimos a Cuncha e bueno, toda esa iconografía tan reconocible, dixemos, estaban cantando xa desde ali, non? Jacobs Camin, non sei como se chama. Como se chama o pobo? Espera, Eslinger am Neckar. Neckar creo que era o río e Eslinger o a cidade. Moi bonita, un pobo pequeniño. Fomos en tren tamén, así, en plan ida e volta, para facer tempo pola tarde, porque ao día seguinte había que marchar para Múnich. Eslinger será Ponte, como Ponteulla, non? Rivadavia. Claro, sí, será... Probablemente, sí. Bueno, e en Múnich? Que podemos ver en Múnich? En Múnich temos que ver o Museo da BMW, obviamente. Wow, claro. Entón, mira, no Museo da BMW eu e máis o meu home non entramos. É dicir, levámolos ali aos cativos e dixemos, mira, entrade vos. O Museo da BMW ten dúas partes. Penso que debe ser bastante similar ao de Mercedes, porque tamén ten moita historia e tamén era un museo moi grande. Ten unha parte que é de pago e unha parte que é gratuita. Na gratuita xa ves moitos coches e a parte de BMWs ves, creo que son Rolls Royce, porque creo que están xuntos. Se non me equivoco, o mellor me está matando alguén, pero eu creo que sí. Pero teñen tantas, ao final, tantas absorcións. Sí, bueno, xa pode comprobar Dani, pero sí, nesa parte ti podes ver coches fantásticos na parte gratuita e logo do outro lado está o museo que tes que pagar entrada e visitalo. Eso virono eles. Nos, mentres tanto, estivemos no Parque Olímpico onde tiveron lugar as Olimpiadas de 1972, que está ao lado. É dicir, está xustiño ao lado. Está todo moi ben conservado e aparte ali pois había unhas xornadas que eran como un marisquiño alemán, que, bueno, pues de deportes de... marisquen. Sí, de marisquen, que moita xente de picnic, moitos deportes había unha Abel Caballero urbanos. Facendo breakdancing. Sí. Bueno, pues nada, ali para pasar a tarde estaba moi ben. É un apuntamento simplemente. Rolls Royce, que obviamente é británico desde inicios de 1900, sí que foi absorbido por BMW ao finais do século XX. Sí. Ten todo o sentido que dicías. Junto con Mini e un banco. Claro, que igual conocemos moito máis ese cambio de Mini. O cambio de Mini eu creo que sí que foi máis famoso a BMW, pero este de Rolls Royce sí, de feito ali teñen un apartado, un pouco máis para pros. Bueno, algunha cousiña máis para de ver en Múnich ou non? Bueno, en Múnich é unha cidade preciosa, toda a zona bella é preciosa, o concello, o carrillón que teñen ali, que saen unhas figuriñas a bailar e tal. Fomos á cervexería bueno, non vou dicir o nome. House. Bueno, pues esa, que é unha cervexería enorme, non? Que supoño que tedes falado dela, que non é tan cara como é de esperar. Nos ceamos ali e... Sí, que é tamén o ximnasio ideal do mundo, que é onde os camareiros e camareiras levan 50 cervexas de litro en cada brazo e así están de cachas e sorrindo, sí. E despois é como unha taberna das de antes, porque a xente canta e golpea a mesa coas mans. É realmente un Biergarten, non? É unha cousa... Ou non é Biergarten, non sei se non lembro se é realmente cualificado como Biergarten, pero bueno. Que é un Biergarten? É, en teoría, unha cervexería alemá basada nun sitio que ten aire libre, bancos, un xardín. Ten un patio, pero eu creo que non sei. Bueno, pois non nos vamos meter en máis líos, así que non hai problema. Outro dos destinos que coméntase o que achago por ver por Múnich. Quédame, bueno, nos fomos a ver un campo de concentración. Ah, ok, caramba. Dachau, como se le pronunciase Dachau. Bueno, pois iso é un contraste, evidentemente. Sí. Eu tamén quería que, bueno, está ben o tema dos coches e o tema de, bueno, pero que temos que coñecer máis cousas, non? Contexto real. Dachau é un campo de concentración que empezou a funcionar no ano 33, que foi unha das cousas que eu aprendín. Eu sempre relacionei os campos de concentración coa Segunda Guerra Mundial e, sin embargo, empezaron moito antes. En Alemania, en xeral, todo o que está relacionado co nazismo non está conservado, o que hai é reconstruído, porque dá a sensación de que eles o que fixeron foi en canto rematou a guerra foi
romper todo, destruir todo, é dicir, o propio campo de concentración de Dachau queda un pabillón que sí que era onde estaban as celdas e bueno, onde se producían as principais situacións desagradables, digamos, pero que son onde dormían e todo iso está reconstruído, porque eles, os campos de concentración, dedicáronos unha vez que acabou a guerra a outras, por exemplo, a coller refuxiados ou a outro tipo de tarefas, e despois destruíronos. Igual que en Berlín moitas cousas relacionadas co nazismo xa non existen, nin en Nuremberg, nin ves tampouco, por suposto, ningún símbolo nazi ni nada diso, non? Sí, son moi estrictos con Nos campos de ese concentración chama moito a atención o silencio, co que a xente está visitando facendo o percorrido. Os campos de concentración son gratuitos, non pagas entrada, o que pagas se queres audioguía, pero o acceso aos campos, polo que eu teño lido, en Dachau non era excepción, non pagas ninguna entrada, entón colles a tua audioguía e vas mirando pois o teu ritmo. No noso caso, cada un foi polo seu lado, eso foi moi indicativo tamén, non foi unha visita que fixéramos en familia, cada un foi, bueno, pois mirando isto, mirando outro, xuntándose con a veces grupos que teñan guía que explicaban todo moi ben, e tamén unha visita que te pode levar facilmente 4 ou 5 horas sin darte conta. Claro. Bueno, e agora cambiamos ata Nuremberg, sí? Cambiamos ata Nuremberg. Que aí onde pasastes casi de paso, Sí. cando ia desde hacia Berlín. 4 horas, sí. E que se pode ver en 4 horas en Nuremberg? En 4 horas en Nuremberg vimos o castelo de Nuremberg por fora, non entramos, porque tes que contar tamén o tempo de desplazamento, pero o espazo que percorremos andando, démonos conta de que Nuremberg é unha cidade moi bonita. Moi bonita. Ten un casco histórico como medieval, con cantidade de igrexas, de edificios bueno, pois espectaculares, é dicir, unha cidade que probablemente pague a pena pasar un bo rato ali. E ademais do castelo visitamos a Esplanada Zeppelin, que primeiro foi un sitio onde se poñían a voar os Zeppelins na Alemania nazi, porque é un espazo moi grande, e despois dedicouse a facer desfiles, meetings do partido nazi no momento máis importante de tal. E agora están, bueno, rehabilitando, é un sitio no que se pode acceder, está no medio dunha rúa, un sitio moi grande que ten unhas gradas que podes subir e que están todavía arranxando. A última parada antes de volver cara ao Porto en avión foi Berlín. En Berlín xa estivemos en algunha ocasión aquí en Lambóns de Viaxe, xa vimos os distintos barrios, xa vimos algunha das cousas principais, así que nestes 2 minutos que nos quedan para rematar, sí que me gustaría saber a vos, como familia, cando xa levades como 8 días, así que xa houve algunha bronca, seguro, algunha discusión, non? Porque sempre vamos donde dices tú, mamá. Eso é obligatorio. Que foi o que máis vos gustou, o que máis che gustou a ti en familia para ver Berlín, o que máis te chamou a atención? Vamos a ver, en Berlín o que tes que ver é o muro, ¿no? O muro de Berlín, o que todo o mundo coñece, e nos a verdade que me gustou que aprendemos cousas da época da Guerra Fría que non sabíamos, cousas tan simples como que o muro non dividía a cidade, sino que en realidade rodeaba unha parte da cidade, non? Fixemos un free tour, que é unha maneira de facer turismo que eu non coñecía. Un dos sitios máis recomendables é Berlín para empezar a facer free tours, sí, sen dúbida. Entón explicaronos moi ben pois como era a vida durante a Guerra Fría, como era a disposición do muro, que non é unha simple parede, senón que ten, bueno, un espacio no medio, todas os fosos, como era a vigilancia, todo iso. E logo que Berlín tamén é unha cidade moi cómoda para pasear, é moi chá, está todo o principal bastante cerca, nós tamén camiñamos moitísimo. Vimos o Reichstag, a porta de Brandenburgo, fixemos ali a foto que agora é a nosa foto do grupo de WhatsApp. Que guai. E, bueno, pois sí, gustaríame ter estado algún día máis. Estivemos 3 e penso que dá para moito máis. Sí, e para varias visitas. Berlín dá para vela con sol e con bo tempo, tamén ir en inverno, de día, de noite. Tamén quero engadir unha cousa que dixo antes Dani sobre a reciclaxe, que en Alemania se recicla moito, e non me extraña, porque en Alemania nos supermercados teñen unhas máquinas para meter as botellas de plástico que te pagan entre 0,25 e 0,15 céntimos por cada unha que metes. Mais ben, devolvenche o que adiantaches sí, ti unha cando fianza, compraches. si chamase nos supermercados os prezos poñen o prezo da botella e logo ao lado o prezo da fianza. Unha maneira Pero fantástica de incentivar. Non hai unha botella de plástico ou de cristal en ningún lado. É dicir, hai xente que ves pola rúa con bolsas cheas de botellas
E nos mesmos tamén, claro, Que guardamos guai. as botellas e despois descontancho na compra do supermercado. Vaya viaxe máis chula que fixemos hoxe con Pilar Rodríguez, que estivo fenomenal. Pilar o Gallá, que entendo que foi unha viaxe moi emotiva, pero Gallá que teñas moitas máis viaxes en breve con Román, con Samuel e con Adrián, cos teus fillos, con Román o teu home, porque a verdade é que se disfruta un montón. Que disfrutedes un montón, que viaxedes moito e moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a vos. E a ti, Dani, gracias como sempre. Boa noite. A todos vos lambonciños, gracias por estardes aí. Vémonos e escoitámonos a semana que ven aquí en Lambóns de Viaxe. Adeus. Solo